A Festa do Pulpo comeza a abrir apetito esta fin de semana. O Concello está en marcha coas preparación das infraestructuras que albergarán na Praza Maior a mostra de viños os días 3 e 4 de agosto. Contarase coa participación de 6 bodegas: Arco da Vella, Adega do Eladio, Adega Viña Carpazal, Eduardo Bravo, Casal de Armán, Pazo Tizón e Orictes. A música tamén será un dos pratos fortes do programa. En total, ao longo dos 15 días de festa, actuarán unha quincena de grupos de música folk e tradicional, sen contar os doutros estilos musicais. Efectivamente, é unha innovación o tema de contar cas adegas, que en este caso son 6 as adegas que van a participar, sábado e domingo, en horarios de 11 da mañán a 3 da tarde e pola tarde e noite de 20 horas a 23. Bueno, pois eu quero agradecer a esa participación destas 6 bodegas. É o primeiro ano, penso que vai estar a cousa moi animada, van estar aquí unhas jaimas bonitas, os viños do Ribeiro para min son os mellores viños blancos do mundo, e o tinto tamén está mellorando muchísimo. Agradecerlle ás bodegas, en este caso Arco da Vella, Adega do Eladio, que é a mesma, Orictes, Pazo Tizón, Eduardo Bravo, Casal de Armán e a Vila Carpazal, que bueno, pues vannos a degustar con esa auténtica delicia que son os nosos viños. Despois xa van a estar animados tamén por musicales, principalmente temas nosos de Galicia, gaiteiros, bueno, facer posible que iniciemos, por dicir así, a programación, inda que xa empezamos que a Semana de Nenos, pois iniciemos xa o tema da Festa do Pulpo, que como ben vedes xa colocamos, procedimos a colocar os rabos e innovar con cousas pois que vades a ver visualmente e apreciar que vos van a gustar. Será o día 6 de agosto a quenda da tapa xigante e para o día grande, o 11 de agosto, programáronse actuacións musicais no Parque Municipal dende as 11 da mañá. Para o xantar popular xa se venderon a totalidade das entradas dispoñibles. O recinto oficial terá aforo completo. Que é o recinto prácticamente ao 100%. Despois esperemos que moita xente se anime a vir ao Carballiño, a acercarse ao parque, que a Festa do Pulpo é o parque municipal, que é a súa naturaleza, e, bueno, onde temos que intentar, ano tras ano, pois, mellorar cousas, e, bueno, pois, esperemos que así o consigamos, que sexan moitos os visitantes que veñan á Vila do Carballiño e que disfruten do noso prato especial, que é o pulpo. Eu quero agradecer os pulpeiros e as pulpeiras, que tamén sabes que despois xa temos o acto martes da tapa xigante, que é un dos actos máis importantes, que a visita deses italianos de Portugal, tamén de Alillón, ese hermanamento que temos coas dúas vilas, e que, bueno, pois Carballiño cada vez crece. Hoxe, bueno, chamoume moito a atención que en Corea, pois, sale un vídeo da Festa do Pulpo do Carballiño. Bueno, pois, que bon, non? Esperemos que bueno, pois, todo o que sea promoción da nosa festa, que traiga moita xente, porque repercute na gastronomía, na economía, en todo o comercio, porque a gastronomía non move solamente o que é o bar, non? Move moitos sectores. E, bueno, pois que sexa un potencial económico para o resto do ano.